Nada, Isma, ¿qué valoración haces del partido? Bueno, realmente non recordo un partido de irme tan enfadado. Creo que cando fas todo para non gañar, non gañas. Un pouco a conclusión que saco do partido. Ainda así, tivemos o partido na man, tivemos unha última acción que pedimos tempo morto, decimos claramente que nos van a meter a presión par no lado esquerdo e lle pasamos o balón a elas. Bueno, creo que realmente é moi duro porque é inexplicable. Creo que na primeira parte un partido vai ir 5 ou 6 goles por riba porque Ramos tiramos por fora, se non levo mal a conta 5 contraataques. Bueno, creo que cando non tes gol, porque estamos faltos de gol, estamos con resultados moi curtos, cada balón nos custa moitísimo, podemos subir o ritmo de xogo para intentar mellorar a eficacia ofensiva, pero claro, se os contraataques solas diante da porteira os tiramos por fora, é realmente complicado gañar un partido metendo 20 goles e ainda así tiñamos o último balón con 40 segundos e decidimos pasarlo a elas, o cal, bueno, realmente triste, realmente decepcionante. A verdade é que isto é moi serio. As xogadoras teñen que entender que isto é moi serio, que traballamos moito para ser competitivas. É inaceptable o final de partido de hoxe, creo que é unha cousa que non vivira nunca. Creo que nos afectou moitísimo a lesión de Julia na primeira parte, porque bueno, creo que tivemos unha eficacia baixísima dende o extremo dereito, e claro, iso nos limita o poder xogar con 7, limítanos o poder facer abrir o xogo, temos que estar continuamente xogando con doble pivote, bueno, espero que nos poñamos as pilas, espero que entendamos a seriedade que ten isto, que empecemos a entender que isto é moi complicado e que hai moita xente detrás traballando para que nos regalemos un punto hoxe aquí, porque é regalado absolutamente, e bueno, a verdade é que decepcionado, esa é a palabra, moi decepcionado. Creo que tiñamos o partido, a pesar de non ser de non facer o noso mellor partido, tiñamos completamente dominado, só faltaba executar a última acción e o partido estaría para nós, pero bueno, como digo, decidimos pasar o balón a elas e meter unos goles contraataque, co cal, bueno, non acabamos en lanzamento ninguna dos dous últimos balóns, é imposible gañar así, fixemos todo para non gañar e, bueno, non gañamos, creo que é un pouco a conclusión. Vale, Alicia, tu valoración del partido? Bueno, eu estou completamente de acordo ca opinión de Isma. Penso que o equipo está traballando ben día a día, pero que falta que o materialicemos nos partidos. Somos un grupo de xogadoras que non xoga ben sen concentración e sen intensidade. Penso que no momento no que estamos, de crecemento, de cambiar o noso estilo de xogo, é máis importante, se cabe, manter a concentración e intensidade durante os 60 minutos de xogo. É certo que é moi complicado